Un de cada 50. Un de cada 50. Pois é un de cada 9. Un de cada 9, pois, que sorprendido. Joder, me quedo alucinado. E a mí me parece pouco, debían ser máis. Un de cada 9. Ya está bien, ¿no? Pero bueno. Me parece unha vergonza. Pois dimitir. E devolver el dinero que llevaron. Defenderse das súas acusacións e ser culpable deixar o seu cargo, por suposto. No es condenado. Bueno, cuando o río suena... Pola súa propia honestidade, por dicir, eu dimito, teño o meu traballo, claro, como non teño traballo ningún, non valen para outra cousa. Que imputado, a min que me devolvo o diñeiro para o país. Pois o de meter a man. Pues más bien por fraude. Malversación de fondos. Eu creo que a mitad deles nin roubaron nada, pero é que son tan torpes que non saben roubar. Claro, que se note menos, tío, que roben un poquito, pero que dejen para los demás. Ahora mismo debe ser o PP. Quizá el del PP. Home, en Galicia predomina un Partido Popular. Chorizos los hay en todos los partidos. Aí está complicado, serán os do PP. O de Santiago. O de Santiago debe ser, despois do de Marbella, o máis grave nos últimos anos. Bueno, na democracia. Aquí en Santiago hay muchos enchufes, ¿eh? Y el día que haga un cortacito y todo, se van a quemar todos. El conde Roa también tuvo algo de todo. Que se presentou ao alcalde a non pagar o IVA das casas que tiña vendidas. Hai que ser tonto tamén, Agora verá que elixir mellor quen é o candidato. Se seguirá robando, pero con más disimulo, tío. Llévate si hay 50, llévate 25. Se eu teño un partido político que chegarei a facelo, sabes que me expreso ben, non? O primeiro que digo eu, te queres vir polo meu partido? Si, a que? Aquí, encima de mesa, papeles, tú, investigamo. Então, mellor, voto non, pero senón, ao mellor, se non voto máis. De todos modos, algún queda honrado, todavía.